Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos á vila de Noia para coñecer o intento de matrimonio entre dous mozos, Ramona e Manuel, e como acabou todo. O 5 de maio de 1806, Manuel María Campero e Seoane, de 27 anos, dono do couto e xurisdicción da Vacariza e veciño de Noia, acode á Real Audiencia de Galicia para denunciar a Felipe Cambeiro, abogado e rexedor da mesma vila e pai de Ramona. O mozo denuncia todas as artimañas urdidas por Felipe Cambeiro para sacarlle os cartos, xa que cando tiña 15 anos, aproveitándose infame, baixa e criminalmente da súa idade e das visitas á súa casa, conseguiu persuadilo para que outorgase un papel a favor da súa filla Ramona, no que prometía casar con ela, ou, no seu defecto, darlle 60.000 reais se se convertía en relixiosa. Este documento faríase efectivo cando Manuel cumprise os 29 anos. Así as cousas, Manuel declara que tal documento é nulo, xa que ao ser menor de idade deberían ser seus pais quen se obrigasen por el. Ademais, a súa familia é fidalga, e a de Cambeiro é de clase media, baixa e complicada, con defectos e borróns. Felipe Cambeiro indígnase e di non ser certo que o enganase, que o asinou libremente e que cando queira móstrallo, pero non o fai, ao contrario, demórase unha e outra vez, polo que a Real Audiencia obrígao a presentar o devandito documento e así confirmar a súa veracidade. Segundo recollido no compromiso asinado por Manuel en 1797, deberá casar con ela, pero se Ramona decidise facerse monxa, entregaríalle a cantidade de 60.000 reais para profesar no convento. No reverso do documento aparece a ratificación feita polo pai de Manuel, sempre cando o pai de Ramona entregue a esta a lexítima magna para o matrimonio. Asínao o pai do rapaz, Fernando Campero, o propio Felipe Cambeiro e dúas testemuñas, tamén escribáns de Noia. Felipe presenta ademais unha carta de amor de Manuel a Ramona cun corazón debuxado. E para que non haxa dúbida do amor entre eles, un mazo con máis cartas amorosas, que, como declara, os veciños vían caerse do seu peto, con gran escándalo na vila, polo que se dicían entre eles. Mi máis amable Ramonita, é tanto o amor que sempre che tiven e téñoche, que ese mesmo obrígame realmente a darche palabra de casamento, e pode efectuarse sempre e cando ti gustes. Máis amable Ramonita, son teu, tanto que penso que serás a miña morte. Estimareiche moito, facilites canto máis evites ocasión en que poida falarche a soas, pois estes días que non podo falarche nin aínda verte, estou tan colérico que non hai demo que me sufra. Mi máis querida prenda, a pena de non poder falarche mátame, aínda que che custe traballo, facilita a ocasión, pois terei máis gusto en verme só contigo do que tivo David en dar morte a Goliat. O pai de Ramona afirma que a familia de Manuel frecuentaba moito a súa casa por ser grandes amigos e que o mozo encaprichouse de Ramona e prohibiulle saudar e falar con outros mozos, o que supuxo a perda doutras ofertas de matrimonio. Ante todo o exposto por Felipe Cambeiro, Manuel presentará probas e testemuñas e desmontará unha a unha as argucias de Felipe. O primeiro é demostrar a falsidade do documento. Para iso, achega como proba o seu certificado de bautismo, onde consta a súa inscripción do 10 de novembro de 1783, o que evidencia que no momento de asignar o papel de casamento tiña tan só 14 anos. Tamén corrobora con peritos que a firma do seu pai no reverso do documento é completamente falsa, porque el non asinaba dese modo, é unha imitación. Son falsas tamén as firmas dos dous escribáns que aparecen como testemuñas. Ademais,
A súa familia estaba en contra de tal casamento, porque en canto seu pai coñeceu o obxectivo de Felipe Cambeiro e da súa filla, prohibiulle ao mozo que fose de visita a casa. Por non falar de como tomou a súa avoa, María Josefa de Leis, que ao descubrir as intencións de Felipe Cambeiro nunha visita que lle fixo o seu fillo, botoulle as man ás orellas e deulle de sopapos, dicíndolle que non permitiría as visitas e o trato entre as dúas familias. Ao que este contestou que se soupese que o meu fillo ia a casa de Cambeiro con ánimo de casar coa súa filla, no medio da praza lle pegaba un tiro, polo que deixaron de tratar con eles desde ese momento. E como ia seu pai aprobar a oferta de 60.000 reais de dote para o convento, se aínda non cobrara a súa herdanza? En canto ao seu suposto afecto por Ramona, declara que viña forzado pola actitude dos pais dela. Ratifica esta afirmación coas declaracións das testemuñas, segundo as cales, cando Manuel viña de visita a casa dos Cambeiro, trataban de enganchar a este rapaz, procurando telos xuntos, e en ocasións, a nai de Ramona deixoulles nun cuarto sós e a escuras, levándose a chave da porta, que deixaba pechada. En canto ás cartas de amor que supostamente lle escribiu a Ramona, e que tanto escándalo causaron na vila de Noia, como sabían os veciños do seu amor se moitas desas cartas que se enviaban estaban cifradas e as testemuñas non sabían ler? Por outro lado, é público e notorio que Felipe Cambeiro é coñecido en todo lugar pola súa ilegalidade, pouca pureza e moi omiso no cumprimento da súa obrigación e outros varios antecedentes, que prácticamente non exerce de abogado, pois polas súas tramas desconfían e sospeitan de calqueira cousa da que é capaz, principalmente da detestable habilidade de sacar firmas, sen esquecer o feito de que non podería pagarlle a lexítima magna a súa filla e de que sería un trato moi vantaxoso para él conseguir un matrimonio cunha familia nobre. Así, a vista de todo demostrado por Manuel, a Real Audiencia absolveo o 15 de novembro de 1808 e Felipe Cambeiro non recorre, polo que o 29 de novembro do devandito ano a sentencia faise firme e de Ramona non sabemos nada máis. O preito orixinal pódese consultar no fondo da Real Audiencia de Galicia, conservado neste arquivo coa asignatura 12.339-40.